Saudos, como están? A esta hora celebrase no Pazo de Raxoi o pleno ordinario do mes de marzo e o máis importante da sesión non é o que se vai debatir nela, senón o que non. É que un dos puntos da orde do día é o de dar conta das conclusións da investigación sobre as facturas falsas presentadas por dúas asociacións de veciños para xustificaren subvencións municipais. Non haberá debate ao respecto porque o PP entende que non é necesario ca lei na man. Así as cousas, o caso das facturas deu esta mañá unha nova volta de rosca ca incorporación ao expediente da investigación dun escrito do concelleiro Francisco Noia. No documento, o edil acusa o funcionario Miguel Vilariño, o encargado de tramitar as axudas, de non dar conta en ningún momento das irregularidades detectadas. Hai xa días que se coñece o informe final da investigación das facturas falsas a través de distintas filtracións, pero non foi ata hoxe que os medios de comunicación recibimos o documento de xeito oficial por parte do Goberno. Iso sí, cunha novidade, un escrito asinado polo concelleiro Francisco Noia, que se incorporou ao expediente o pasado luns, 3 días despois de que remataran as pescudas. O edil, que formou parte da comisión de investigación, explica nese documento que o funcionario Miguel Vilariño, encargado de tramitar as subvencións ás asociacións de veciños, incurriu nalgunhas contradiccións na súa declaración. Él declara que no intervino en la tramitación de las solicitudes de esta subvención. Bueno, más o menos dice eso y, sin embargo, lo que él dice que en el expediente de las tramitaciones sí constan anotadas en los POSITs, igual que los constan en las otras expedientes, notas de él sobre incidencias, que aquí no había encontrado ninguna incidencia, mientras que en las siguientes sí encontró y se puso en contacto con los presidentes para subsanarlas. Lo que se ha dicho siempre, en su momento no manifestó que hubiese irregularidades en esos expedientes. No escrito, Noia tamén deixa constancia de que Vilariño, a pesar de ser o secretario da Asociación Veciñal das Cancelas, encargouse da tramitación das axudas dese colectivo e do resto das entidades. Doutra banda, a oposición volveuse queixar esta mañá pola decisión do PP de non abrir o debate no pleno desta tarde sobre a Comisión das Facturas Falsas. Cada vez que abren a boca é para falar da transparencia e despois, como non lles gustan as conclusións da transparencia, entón pois buscan 40.000 posibilidades de tratar de dar a volta, non? É certo que habría outras posibilidades para facer esa investigación interna, non tiña que ser esta en exclusiva, pero eles decidiron que a forma fora a que se lle deu, que foi a participación dos grupos políticos do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista e do secretario do Concello e do interventor do Concello. Queixas ás que respondía a primeira tenente de alcalde. Reyes Leis cree que ca lei na man o pleno só ten que dar conta do informe para que logo o secretario envíe a Fiscalía. E hoxe tamén se volve falar da débeda con Sermasa, a empresa que está a prestar os servizos de mantemento e conserxería dos colexios públicos de Santiago, pero, como saben, sen contrato. Despois de que o goberno local autorizara o pago, o PSOE denuncia que os cartos van sair de partidas importantes como as de persoal ou servizos sociais, algo que, segundo os socialistas, podería terse evitado. O PSOE asegura que o goberno vai descontar 360.000 euros do capítulo de persoal para pagar a débeda de máis de 600.000 euros con Sermasa polo servizo de limpeza e conserxería dos colexios públicos, algo que, asegura a concelleira socialista Marta Álvarez Santullano, podería terse evitado se o Executivo asinara o pago en decembro. Pois o expediente de Sermasa que hoxe se somete a aprobación no pleno da corporación, o que pon de manifesto é a incapacidade deste goberno municipal e a profesionalidade dos traballadores deste concello, porque ese expediente teria que haber sido aprobado o 28 de decembro, naquela data contaba con todos os informes técnicos e o que faltaba era a previa convocatoria dunha comisión informativa e faltaba a firma da concelleira e do alcalde. E precisamente por non ter posto esa firma nese expediente o alcalde desta cidade, por certo, e anterior concelleiro de Educación ou a concelleira de Educación, hoxe hai que detraer casi 700.000 euros doutras partidas nas que están afectadas os servicios sociais ou o capítulo de persoal deste concello. Segundo Álvarez Santullano, deste xeito, recorte no capítulo de persoal ascendería case 1 millón de euros, tendo en conta os 665.000 euros xa previstos no plan de axuste. Ademais, asegura Edil, tamén se verán recortadas partidas de servizos sociais e comercio para facerlle fronte ao pago de Sermasa.
Así as cousas, o PSOE presentou unha moción para que o Executivo volva a negociar cos sindicatos, unha vez que as centrais presentaran alá por decembro unha nova proposta para que os recortes que lles afectan se apliquen ata 2021. Ese documento, formulado polos traballadores, non afectaría os seus dereitos e conta co visto bo dos servizos económicos. Declaracións as de Marta Álvarez Santullano que, dende o goberno local, tildan de demagóxicas. A tenente da alcalde Reyes Leis asegura que o PSOE sabe que as partidas que se detraen para pagar a Sermasa van ser recuperadas nos orzamentos de 2013. Todo lo que se detrae para hacer frente a ese pago se vuelve a recuperar con el presupuesto. Entonces, vuelvo a deciros lo mismo, ¿no? Si alguien no entiende algo en una comisión, debería volver a preguntarlo antes de hacer afirmaciones que son rotundamente falsas, ¿no? y que además pueden preocupar a gente que no deben hacerlo, ¿no? Yo creo que su obligación es precisamente tranquilizar a aquellas personas que tienen que estar pendientes de una subvención o al personal que tiene que estar pendiente de lo que vaya a cobrar, ¿no? Yo creo que hay... Pero bueno, no podía esperar mucho más, tampoco, también te lo digo. E diriximos agora a nosa mirada cara aos xulgados de Lugo, porque hoxe prestou declaración ante a xuíza Pilar de Lara, o que foi delegado de Aquagest en Santiago, detido o pasado 14 de febreiro. José Luis Míguez foi enviado ese día a prisión por negarse a declarar e agora decidiu cambiar a súa estrategia de defensa. Míguez cambiou de abogados e agora decidiu prestar declaración. O exdelegado de Aquagest impútanse os delitos de suborno, tráfico de influencias e revelación de segredos. Míguez é unha das dúas persoas encarceradas tras a súa imputación na Operación Manga. Na mesma situación atópase Ángel Espadas, o que fora asesor do exalcalde Gerardo Conderroa. Segundo publica hoxe el Correo Gallego, o exconcelleiro do PP está no recinto de enfermeiría da prisión coruñesa de Teixeiro e atópase moi deprimido. Segundo a súa abogada, Espadas está desconcertado polo feito de estar en prisión porque se considera inocente das acusacións que se lle imputan. E volvemos ao Pazo de Raxoi. A Xunta de Goberno vende incorporar novidades no convenio colectivo do Concello para adaptalo ao Real Decreto do Executivo Central sobre estabilidade orzamentaria e competitividade. Iso supón unha reducción nos días libres dos funcionarios e unha rebaixa do 50% das súas retribucións nos 3 primeiros días de baixa que non xeren incapacidade temporal. A reunión do Executivo tamén lle deu luz verde ao proxecto para cubrir a bancada do campo de fútbol de San Lázaro. Tal e como marcou o Goberno Central a través dun Real Decreto, o Concello vende incorporar novidades no seu convenio colectivo. A Xunta de Goberno aprobou eses cambios que pasan pola reducción de 9 a 3 días de asuntos propios, a desaparición de libranzas por antigüedade ou a rebaixa nas retribucións por baixa. Regular, neste caso, o número de días de ausencia por enfermidade ou accidente no ano natural aos que non lles resulte de aplicación o desconto en nóminas e como fixar os requisitos e condicións baixo os que debe realizarse dito desconto. Aquí a novidade máis salientable é, digo que, baseándonos no Real Decreto, é que os días de ausencia ao traballo que superen o límite de días de ausencia ao ano motivado por enfermidade ou accidente e que non dean lugar a unha situación de incapacidade temporal, comportarán a mesma deducción de retribucións do 50% que a prevista para os 3 primeiros días de ausencia por incapacidade temporal que se recolle no artigo 9.1 do Real Decreto. Todo isto nunha Xunta de Goberno na que se aprobou o proxecto para cubrir a bancada do Estadio de San Lázaro cun investimento de máis de 90.000 euros. Na reunión tamén se resolveron varias incidencias relativas ás bolsas de comedor, que chegan ás 220. Por último, o Executivo autorizou o Concello de Ames a poñer en marcha obras de reforzo do firme no polígono de Novo Milladoiro, do que parte del se atopa no termo municipal de Santiago. Mais cousas, un ano máis o Concello quere louvar o comercio de proximidade o do día a día e vai no facer convocando os premios do comercio compostelán. O certame conta con 6 categorías: comercio emprende, comercio activo, comercio innovación, comercio veterano, comercio agarimo e comercio de barrio. O premio tamén forma parte de outro concurso, desta vez entre os artesáns galegos, que deberán deseñar unha peza conmemorativa que será entregada aos galardonados o día da entrega dos premios o 23 de maio. A principal novidade é que 2 das categorías, comercio de barrio e comercio agarimo, son abertas ao público. Así, os cidadáns poderán propoñer e votar a calquera negocio da cidade. Será a través dunha páxina web creada para este concurso, santiagocomerciodecine.com. Los 2 primeros, comercio de barrio y comercio agarimo, los elige el público mediante votación, mientras el resto son elegidos por un jurado popular, ¿no?
La novedad de este año es que habrá una web específica del evento, que es www.santiagocomerciodecine.com, con la que se pretende pues, reflejar la calidad del pequeño comercio en la ciudad, ¿no? que también se conozca. Y será precisamente en esta web donde el público podrá votar a esos dos comercios favoritos, ¿no? E a Hostelería Compostela leva tempo advertindo de que as cousas non marchan ben pro sector turístico e a cousa non ten visos de mellorar nin sequera na Semana Santa. A asociación fixo hoxe públicas as súas previsións para a Pascua e o certo é que non son nada optimistas. De confirmarse, a ocupación hosteleira en Santiago e comarca baixaría case 17 puntos en relación á Semana Santa do ano pasado. Hostelería Compostela prevé que a ocupación media nos hotéis se sitúe no 40% fronte ao case o 57% da Pascua de 2012. A caída é aínda máis significativa no caso das pensións. Os datos que se manexan a día de hoxe falan dunha ocupación de pouco máis do 23%, mentres que a media do ano pasado foi do 71%. A asociación explica que a caída responde a que nesta época viaxan os turistas nacionais. Neste eido é no que máis está a notar a crise económica. O turismo que viaxa en Semana Santa é un turismo nacional, é un turismo que está moi afectado pola situación de crise económica que estamos a vivir, é un turismo que está nestes momentos pois moi retraído, non, de algún xeito. Debido a esta baixa demanda, hai unhas prazas dispoñibles agora mesmo pois a prezos moi asequibles e moi por debaixo do que realmente debera ser o prezo pois dunha planta hoteleira tan competitiva e tan moderna como a de Santiago. Pois así as cousas, calquera esforzo é pouco para animar a Semana Santa de Santiago. Hostelería Compostela pon o seu grande area co programa gastronómico Santiago Paixón, unha iniciativa novidosa na que participan 16 restaurantes da capital galega. Dende mañá e ata o día 31, cada un deses establecementos ofrecerá un menú con produtos propios destas datas e a prezos moi asequibles. A proposta conta co apoio de Turismo de Santiago, que ten preparado un agasallo para todos os comensais do Santiago Paixón. Todos os comensales que pasen por estes restaurantes, por de ter un detalle con esos comensales. Moi fácil, moi sinxelo, chegan coa factura do restaurante onde comeron, sellada, pois chegan a Turismo de Santiago e lles van dar un recordo impresionante do que é Santiago. Tallaríns con marisco, potaxe de vixilia, bacallau con pataca panadeira ou chulas de peixe sapo son algúns dos pratos que se poderán degustar dentro deste Santiago Paixón, que quere demostrar que a gastronomía é un atractivo turístico máis da capital galega. Nesa liña hai outras actividades que xa ten en mente Hostelería Compostela. A mellor con Festival Compostela que faremos no mes de maio e xuño, de todos os restaurantes que irán entrar, seguiremos con Santiago Tapas creo que é a sexta edición, se non me equivoco, e outras cuestións que queremos facer tamén de xornadas gastronómicas especiales, non? Os menús do Santiago Paixón están compostos por 2 primeiros pratos, 2 segundos e 2 sobremesas a elixir. O prezo será de 18 € e os menús poderánse degustar na hora do xantar ou na cea. Cáritas Diocesana de Santiago prestou axuda o ano pasado a unhas 72.000 persoas e delas 43.000 recibiron atención primaria, que se corresponde con alimentación ou vivenda. Iso supón un aumento do 12% con respecto a 2011. Para este ano, as cousas pintan aínda peor. A crise económica está disparando as demandas de axuda que recibe Cáritas Diocesana de Santiago. O ano pasado a entidade atendeu a unhas 72.000 persoas e neste 2013 prevé axudar a unhas 80.000. Farao cun orzamento semellante ao de 2012, uns 5,3 millóns de euros, según deu a coñecer hoxe o director diocesano de Cáritas. José Anuncio Mouriño explicou que as doazóns, herdanzas e legados á entidade están compensando a caída das axudas públicas. Aínda así a situación é complicada porque a pobreza estáse cronificando. O efecto negativo sobre a renta disponible, os cambios nas prestacións sociais, as maiores exigencias para percibir o desempleo e ademais o aumento de algúns impostos, como pode ser o aumento do IVA. Isto leva que a pobreza se vaya cronificando, que a desigualdade cada vez sexa a maior. Dicían onte en Madrid o aumento sin precedente da desigualdade na súa distribución.
O 72% das persoas atendidas por Cáritas o ano pasado estaban no paro, só o 38% cobraba prestación e o 76% pagaban unha hipoteca. Mouriño salientou que por primeira vez a entidade recibiu peticións de persoas con estudos universitarios, que foron o 3% do total. As mulleres tamén botan máis man de Cáritas diocesana. Nos albergues nosos están feitos e constituídos para atender homes, porque de fai 3 anos, e digo así, non máis para atrás, de 3 anos, 4 anos como mito, era moi improbable ver unha muller nun albergue. Era moi improbable ver unha muller dormindo nun caixeiro. Hoxe, aínda que hai máis abundancia de homes, si xa se ven mulleres dormindo en bancos, xa se ven mulleres dormindo en caixeiros, xa se ven mulleres visitando e querendo dormir en albergues. Do mesmo xeito, Mouriño amosou a súa preocupación polos datos do paro xuvenil en Galicia, que supera o 48% e que demostran que estamos ante unha xeración perdida. Cáritas Diocesana fai un chamamento á colaboración de particulares e empresas privadas e nesa liña quixo agradecer as importantes aportacións que veñen de facerlle a Fundación Amancio Ortega e a Fundación Barrie de la Maza. Cambiamos de rexistro para contarlles que o xeneral xefe da Abrilat, José Antonio Alonso Miranda, foi investido onte confrade de honra da Confraría Cristo da Unción e Nosa Señora da Serenidade. Esta agrupación relixiosa está celebrando o seu 60 aniversario. Alonso Miranda recoñeceuse honrado por recibir esta distinción en Santiago, o lugar no que naceu Abrilat. O acto de investidura tivo lugar no transcurso da misa oficiada no Colexio dos Irmáns polo arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio. Foi ademais o encargado de investir como confrade de honra o xeneral Alonso Miranda. Con este nomeamento, a confraría quere recoñecer a especial atención e colaboración que mantivo o militar ca Irmandade durante os últimos 10 anos. Nese sentido, destaca o importante traballo realizado polo novo confrade na concesión do título de Real á Confraría do Cristo da Unción. E o Salón Nobre do Pazo de Raxoi acollía onte o acto de entrega dos premios do concurso de debuxo do Día da Árbore. O certame está organizado polo Concello en colaboración con CESPA, empresa concesionaria do mantemento das zonas verdes de Compostela. Os alumnos do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Vite foron este ano os protagonistas do Día da Árbore. O primeiro premio do concurso foi para Pedro Valero, un rapaz de 9 anos que cursa terceiro de primaria. Del foi o debuxo que aparecía nos cartéis deste Día da Árbore, unha mascota que denominou Árbol Tríclope. As segundas clasificadas foron dúas irmás de 11 anos, Yasmina e Karina Duro, que estudan cuarto de primaria. O terceiro clasificado foi Leo Espiña, de 11 anos e alumno de quinto de primaria. No acto de entrega destes premios participaron o alcalde Ángel Currás e a concelleira de Desenvolvemento Sostible María Pardo. E hoxe é o Día Mundial da Síndrome de Down, pero a Fundación Down Compostela celebrou no onte por adiantado. Fixo ca gala de entrega dos seus premios no Hostal dos Reis Católicos. O acto asistiu o alcalde de Santiago, Ángel Currás. Con estes premios, Down Compostela pretende recoñecer públicamente o traballo de particulares e entidades que colaboran para eliminar as barreiras que aínda impiden a integración total das persoas con ese síndrome. Desta vez, o primeiro dos galardóns foi pro Colexio Pérez Biondi da Estrada, por demostrar que a inclusión escolar é posible. Pixamóvil recibiu a segunda das distincións por lle dar traballo a persoas con síndrome de Down que deste xeito poden demostrar as súas capacidades. O último premio foi pro BBVA pola súa colaboración en materia de educación, formación, traballo e autonomía. Os tres galardonados recibiron unha escultura conmemorativa do artista Cándido Pazos. O encargado de pechar o acto foi o presidente de Down Compostela, Juan Martínez, que instou a Xunta a publicar o decreto que desenvolva e regule os servizos de promoción da autonomía persoal. Ademais, reclamou a convocatoria de oposicións dirixidas a persoas con discapacidade intelectual. Botamos un ollo xa a nosa axenda cultural, na que, como sempre, lles achegamos algunhas recomendacións pro seu tempo libre.
E imos ver que nos depara o tempo para os vindeiros días. É unha información que nos achega Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia estará mañá baixo o efecto de varias frontes. A primeira deixará chubascos fortes pola mañá que irán remitindo a medida que avance o día. Xa pola noite, unha nova fronte fará que volvan as precipitacións. As temperaturas non cambiarán ou irán en lixeiro descenso. No sábado amenceremos con ceos cubertos e con chubascos generalizados máis intensos na franxa atlántica. Co avance do día, as precipitacións serán máis illadas e ocasionais. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán moderados do sudoeste en xeral. Para o domingo agárdanse ceos anubrados con chubascos generalizados durante todo o día. Os ventos soprarán moderados do oeste e as temperaturas sufrirán un lixeiro descenso. Mañá en Santiago teremos ceos parcialmente cubertos con chuvias durante toda a xornada máis intensas pola noite. Os ventos serán moderados do sudoeste e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos. As temperaturas baixarán sobre todo as mínimas e os ventos serán moderados do sur pola mañá e do sudoeste pola tarde. A situación non cambiará moito no domingo, así os ceos estarán parcialmente cubertos, con chuvias durante toda a xornada. O vento será frouxo do oeste pola mañá e moderado do sudoeste pola tarde. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente, pero as máximas non cambiarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.